con que imos falar, entre outras cousas, dese polémico vídeo onde varios menores bailan nunha discoteca, pero cunha actitude, digamos, sexual. Non imos ver o vídeo, por motivos obvios, pero quen ten aquí a responsabilidade? Isto, eu entendo que os que publican o vídeo, non? Que promocionan isto. Bueno, aquí hai unha parte legal que cando este Luís lle preguntades, e diré, non me quero meter en terrenos que non zapatero a tus zapatos, pero máis alá de eso hai unha responsabilidade que non é por parte do menor. Porque un menor, e efectivamente a lei do menor establece que, dependendo se tes 17, faz algo moi gordo, podes te, digamos, a un centro de menores, traballos para a comunidade, e menos de 14 anos é irresponsable jurídicamente. Pero o menor, precisamente, por eso a lei o establece así, ten un grado de responsabilidade moi limitado. É dicir, aí están os pais, as familias, que é un dos grandes problemas. É dicir, os pais de fillos adolescentes, o que vemos a día de hoxe é que hai unha enorme distancia. Vivimos con eles, pero non os coñecemos. E aí, é dicir, os din os expertos incluso do alto comisionado da UNESCO para a loita contra o bullying e o ciberbullying. Os expertos en bullying din que un dos grandes problemas é o nivel de ingenuidade, da over-reliance, exceso de confianza que os pais e as nais de hoxe temos. Exceso de confianza ou de boísmo? As dúas cousas, efectivamente. E entón, para min este vídeo é simplemente un indicador máis de que hai algo que non estamos a facer ben, que corresponde ás institucións, en primeiro lugar, ás familias, facerse cargo, ocuparse, porque eres o responsable xurídicamente tamén deste rapaz, pero responsable educativamente e humanamente de en que tipo de persona se vai a converter. Entón, hai que fuxir dese buenismo e hai que ocuparse. O tema do sexo é só un indicador, peccata minuta, diría eu, porque se vemos o que hai nas redes, o nivel de hipersexualización progresivo da infancia e adolescencia é brutal. E o feito de que se viralicen imaxes como esta parece ás veces que é un arma de dobre fío, porque por unha banda sirve para poñer sobre a mesa o tema, como estamos agora debatendo, pero por outra banda, ás veces, este efecto de viralización parece que reforza estes comportamentos, que os adolescentes teñen ese sentimento de pertenza a un grupo. É perigoso, non? Acabas de utilizar o tema de reforzo social, é que un, cando fai algo, grandes e pequenos, temos que contar. É dicir, pero un adolescente, todas as conductas de risco e todas as conductas que un fai, que se salen, se non se viralizan, se non chegan aos demais e non recibo o reforzo social, non sirven para nada, se quedan en nada. Por tanto, non redundan nunha maior pertenza, é dicir, nunha mellor autoestima, nunha maior identificación co grupo, e todo iso é a clave, é a base de ser adolescente, esa construcción social. E o tema é cando esa aprendizaxe social, digamos, se normaliza. Claro. Ui, e entonces se nos vai das mans. E o que vemos é que realmente, mira, o tema do sexo ocupa desde sempre, desde anos, xeracións, décadas e siglos, un papel moi importante no desenvolvemento humano e na adolescencia en particular. Claro. Que sucede? Que se está o inicio na actividade sexual, na vida, relacións afectivos sexuales, que vamos a quitar afectivo porque se están quedando solo sexuales, e iso é un problema, se inician cada vez antes. Os pais pensamos que 14, 15 anos é a idade media, no inicio do sexo explícito. Iniciase antes, pero entendo que tampouco hai... Bueno, o que había antes un pouco de ir descubríndose, non? Porque agora tamén supoño que afecta moito a industria da pornografía. Exactamente. Entón, se temos que hai un 40 e pico, 50% de adolescentes que consumen porno de maneira regular, pero incluso con 12 anos hai un 20%, ostras, nós os pais pensamos que están xogando a outras cousas, están en videoxogos. Hai videoxogos que teñen contidos de sexo explícito. Sí, porque para eles é moi fácil acceder a eses contidos. Non somos conscientes. Os pais están confiados pensando que están vendo outras cousas ou facendo outras cousas, pero a responsabilidade é dos pais. Claro. Porque non debe chegar con confío en que o meu fillo ou filla sexa quen eu penso que ten que ser, non? O mellor igual tiña que ir un pouco máis alá e comprobar que realmente que é o que está facendo realmente ese fillo ou filla. Tal cual. Entón, temos que empezan o sexo antes, empezan dunha maneira non tan progresiva, como ben decías, senón xa máis abrupta e con conductas prácticas sexuais que para nós, eu nací nos 70, serían ciencia ficción. Eu digo, non vamos, estamos en horario general e non vamos a entrar en detalle, pero... Sí, pero que non só é a información, senón o tipo de información e impacto que reciben, que o mellor non é o máis axeitado. E quen, é dicir, o que decía Juan antes, é dicir, quen forma os modelos de referencia do que é deseable para as miñas experiencias sexuais que se inician moito antes do que éramos antes, do que pensan meus pais, estamos tendo do porno.
E entón, se realmente eu interiorizo desde pequeno que eso é o normal e o desexable, e é degradante para a muller, porque aquí temos temas É que entran moitos temas, non? A cosificación temos un problema. da muller e demais. Claro, que logo veñen os problema. problemas sociais, que estamos vendo a cantidade de casos, conductas contra a muller, as manadas e tantos outros casos. Súmalle despois o consumo de alcohol a edades cada vez máis temperás, 13,4 anos media do inicio do consumo de alcohol. 14 anos e medio, primeira borrachera. Ti que ves de coordinar un estudo sobre adolescentes, non? Cales son os principais problemas que teñen actualmente hoxe en día os adolescentes? Bueno, ese macroestudio que fixemos este ano ca Fundación Barré, tamén aproveito para agradecer públicamente o feito de que puxeran os medios para facer este estudio, nos permitiu facer unha radiografía precisamente do que está pasando. Máis alá do tema que nos levaba inicialmente, que era o tema da tecnoloxía, e cal era o impacto que ten a tecnoloxía no seu día a día. Pero que hai un problema emocional. Non en van, o ano pasado, a Organización Mundial da Saúde dedicou o Día Internacional da Saúde Mental á saúde mental adolescente. E temos un 17% de rapaces adolescentes que teñen xa sintomática depresiva, seria. E un 12% de ideas suicidas recurrentes. É dicir, nas últimas semanas, cantos días tuveches ideas de quitarte do medio? Un 12% di máis da mitad de 2 días me viñeron ese tipo de ideas. Pero isto é preocupante. Isto é unha brutalidade. Claro, escoitamos a Antonio dando moitos datos. Hai que dicir que Antonio é psicólogo, pero é profesor de psicología na Universidade de Santiago de Compostela. Digamos que non exerces de terapeuta. Fixo estudos, ademais, con cantos adolescentes en Galicia? Pois en Galicia ese estudio, que é un estudio de referencia, porque non hai ninguna comunidade autónoma que tuviera 10.000 adolescentes. 10.000 adolescentes. 10.000. Entón, é unha radiografía, a propia administración, a propia Consellería de Sanidade non ten eses datos. E chegamos a eses datos. E chegamos ao que ibades decir, supoño, que nos preocupa moitísimo. Como chegamos a isto? Claro. Onde está o xerme deste problema? Porque teñen ese problema emocional. Bueno, aquí habría que facer unha lectura, se me permitides, casi sociolóxica, pero que a mellor compartides ou non. É dicir, nós, os que nacemos, eu nací nos 70, o tiñamos moito máis fácil. Un adolescente dos 70 tiña máis fácil, un dos 60 máis fácil, e de agora moito máis. Pero máis fácil por qué? Que se esperaba de ti? Que estudiaras, que tuveras un bo traballo, que casaras ben, que foras un bo pai, e unha muller, pois fíjate, incluso o machismo como era tamén, que fora limpa, que cuidara os seus fillos, se non se lle pedían que disfrutara do seu sexo. Ahora mesmo teñen os adolescentes a perversa obriga de ser felices. E onde está o umbral? Onde está o criterio? Onde está o modelo? Onde está a referencia? Nas redes sociais, que é un mundo absolutamente irreal, artificial, donde todo o mundo é guapísimo, donde todo o mundo viaja. Teñen que loitar diariamente coa frustración, efectivamente, eso. Que o mellor non saben xestionar. E outra cousa que a mí me chama moito a atención... E os pais non lle axudamos a saber aceptar un no. Claro, a xestionar esa frustración como parte da vida. Emocións. E outra cousa que me chama moitísimo a atención é que nun mundo hiperconectado como de hoxe, en que se relacionan constantemente con xente de todo o mundo, a soidade segue sendo un problema gravísimo, sobre todo entre os máis novos, que é algo que antes ou non pasaba tanto, ou polo menos non parecía que pasase tanto. Marcial xa o sabe da xente máis maior, pero sorprende que os rapaces, cando fixemos o ano pasado tamén un macroestudio con UNICEF con 50.000 rapaces de secundaria obligatoria, dicir, ti para que queres estar nas redes sociais? Primeiro motivo, 6 de cada 10 para ter amigos. Pero a metade decían como segundo motivo xa para non sentirme solo. Dicir, cuidado, nesa sociedade paradóxicamente hiperconectado... Ese problema da soidade, que tantas veces falamos todas as noites na radio, sábelo, non? Falamos de soidade sobre todo en persoas maiores, pero que agora estamos falando de un problema de soidade nos adolescentes, que se queren superar esa soidade teñen que entrar nesas redes sociais, neses grupos e facer todo isto que estamos comentando. E é un círculo vicioso que o que fai é ter unha maior dependencia emocional. E depois o segundo gran problema, preguntaba, sabe, o tema non ten que ver cos adolescentes, nesa radiografía as familias. Hai un 20% dos adolescentes en Galicia que non almorzan ningún día da semana. Hai un 20% dos adolescentes en Galicia que non adoita comer ou cear cos seus pais, cos seus irmáns. Un 25% que nunca comen nin almorzan cos pais. Eso é brutal. Claro. Entonces, cales son os espacios de convivencia? Es que esas dinámicas de sempre, claro. Como podo coñecer o meu fillo? Como podo dicir canto se paga de luz ou de agua e cales son os problemas?
Mandándolle mensaxes e interactuando con eles nas redes sociais, que é o que están facendo moita xente. Claro, pero Antonio, eu observei a lo que dixeches que, e creo que todo o mundo sabe que os adolescentes agora teñen moi difícil porque que aspiran a ter que ser nas redes sociais un mundo irreal, hai que viaxar, hai que ser feliz, hai que ser guapo, hai que ter un roupa bonita, pero non é que tamén nos pasa aos pais. É que esa é a lectura, esa é o modelo aspiracional que esta sociedade de consumo está propoñendo aos nosos fillos. De feito, lle preguntamos, mira, ti crees que podes ser un influencer ou un youtuber ou un gamer profesional? Un de cada 5, 20, 20 e pico por cento, di, sí, sin lugar a dudas. É dicir, claro, entonces ahora dille ti que paga a pena ir ao instituto, estudiar, se cadra suspender, aguantar a un bo ou mal profesor e cair, levantarte, claro. E ás veces somos os propios pais os sindicalistas dos nosos fillos. E fíjate, e non permitimos que afronten os problemas, asuman e asimilen e desenvolvan estrategias que se chaman psicología de afrontamento ou de enfrontamento. E logo a orde de prioridades que cambiou moitísimo, non? As de hoxe non teñen nada que ver cas... A maneira de ser as familias, esa é a clave. É dicir, habría que empezar a darle unha voltiña ao concepto de familia. E as adicións, que ese é outro problemón? E as adicións, pois estamos un pouco... Claro, estamos un pouquiño nestes momentos hipersensibilizados co tema digital, adición a internet, as redes sociales, os móviles, que non está recoñecida pola OMS. Os videoxogos, sí, xa existe, o gaming disorder, é dicir, que ti podes engancharte aos videoxogos e podes ter unha baixa, sí, porque está recoñecido pola OMS, o outro non, e o xogo, a ludopatía, o chamado inglés gambling, adicción ao xogo, as apostas, casinos, esos están recoñecidos já no 1980. Pero a veces cometemos o erro de que como isto é tan deslumbrante, nos esquecemos que o primeiro gran problema de saúde pública na población juvenil española, galega, europea, é o consumo de alcohol. A idades cada vez máis temperás nun formato en forma de atracón, que se chama binge drinking, que son 5 ou máis copas nunha mesma noite, nunha mesma tarde, nun mesmo episodio de consumo. Cal é a porcentaxe de rapaces adolescentes que en España recoñecen que saliron no último mes alo menos unha vez e que se meteron 5 ou máis cubatas? Un 28%. Pois mira, aí que eu tiña seguramente equivocada a sensación de que íamos a mellor. Carai, porque sí que é certo que antes un venres, un sábado, un xoves, cando era un rapaz, non tiñas videoxogos, non tiñas internet, saías á rúa e o que facía a xente na rúa era beber. Incluso se bueno, de algún xeito... Se socializaba. Se socializaba, coa familia. Veíamos ahora, hai un titular que incluso un pai por convidar unha cerveza a un menor de 18 anos pode ter unha multa de uns 3.000 euros. Correcto. Quero decir que eu pensei que camiñábamos a ben, neste caso. Eu sin ser, decía antes, off the record, con sin ser alarmista, pero poñendo as cousas claras. É importante que falemos e poñamos evidencia científica, fora, lonxe de calquera ideoloxía. É dicir, que non o estamos a facer ben. E consumir alcohol, de feito, hai unha lei, a Lei de Prevención do Consumo de Alcohol de Galicia, que é pioneira a nivel nacional e internacional, do 2010, que di especificamente que se pode, que non se pode. Un menor non pode beber alcohol. É dicir, non pode ser que a finales de curso, o ano pasado, xa estamos no 2023, é dicir, houbo nunha discoteca papel firmado por mamá e papá donde yo autorizo a mi hija, 16 años, a que beba alcohol. É que eso é un indicador de que estamos nun grado de irresponsabilidade. Que están mercando alcohol aos fillos para que vayan ao botellón. Claro, e depois nos... Joder, argumentando que siquera sei o que beben porque yo merco eu. É dicir, chama poderosamente a atención. Consumir alcohol a determinadas edades, na adolescencia, donde se está madurando o cerebro, é dicir, que non remata, hai partes como o córtex prefrontal, que non termina esa formación estructural orgánica, hasta os 20 e pico anos. De feito, hai estruturas, feixes de neuronas que comunican o córtex prefrontal co sistema límbico, o sistema mesolímbico de recompensa, onde está precisamente toda a regulación emocional, que se forma e é como as rendas, vale, dun cabalo. A esas edades se forma. Si ti a esas edades estás fumando porros ou estás emborrachándote, estás apañado. Non se van a formar. E logo hai outra cosa que a mí me chama moito a atención, non? Eu comentaba moitas veces, cando falamos da mocidade, é que a mocidade foi criticada sempre.
sempre. Ao longo da historia, a xente nova sempre foi criticada. Pero que agora cambiaron moito as cousas e o mellor igual sobran os motivos, non? Por exemplo, antes había mozos e mozas que podían acabar nun coma etílico, pero era consecuencia de unha longa noite de festa onde te estabas divertindo e igual te pasabas un pouco. Agora é ao revés. Agora o obxectivo principal é quedar para beber e despois xa o pasaremos ben. Porque hai unha asociación moi forte. É dicir, que a min todo isto ven despois do alcohol. Despois do alcohol vou a ter sexo relativamente, vou a poder desinhibirme, interactuar e rirme moitísimo. É esa parte de aceptación da que Claro, falábamos e antes poder formar tamén. parte dun grupo e de alguna maneira eso me permite ser feliz. E se non, O final parte todo do cal é a mesmo. alternativa? É dicir, claro, é dicir que e iso ten que ver moito, e a veces parece que un catequista, é dicir, que a educación en valores. É dicir, quen son eu? E o mesmo pasa, hai unha perspectiva de xénero moi interesante nas redes sociais, coas mozas. É dicir, claro, a cosificación da muller nas redes sociais. Se eu non subo fotos, vídeos, TikTok, que teñen un carácter incluso sexual, erótico, vale? E, por tanto, non recibo like, joder, é unha pervención. Estamos no que chamamos o imperio do selfie e a tiranía de Instagram. E iso realmente o que fai que, o chamamos en psicología, unha dependencia de campo. Dependes do outro. Porque estas persoas construen a súa autoestima en torno a eses inputs positivos que chegan en forma de like, de follow e toda esta linguaxe E o sistema nova. educativo se está cegando en formar técnicos. Cando, sobre todo na secundaria obligatoria e na primaria, obligatorio, ten que formar personas. As competencias humanas. E entón, que sucede? Nun mundo onde chega de media con 10 aniños un móvil a man dun rapaz, ventana ao mundo 24/7, a un montón de cousas que están educando e realmente os pais non estamos, e o sistema educativo tampouco. Eu entendo, Antonio, que tamén, moitas veces os propios docentes non teñen ferramentas, pero que tamén esa educación en valores e esa educación en persoas ten que vir tamén da casa. Si non temos na casa tempo suficiente para enfrontarnos á frustración e de moitas das cousas que falas creo que non son un problema dos adolescentes, sino de xente dos 40, 50, 30 anos, hai un problema. Pero antes de despedirte, Antonio, temos algún dato para a esperanza? Sí, hombre, sí, mira, por exemplo, eu estaba antes entre bambalinas e falabas do deporte. É dicir, os rapaces que fan deporte, é dicir, as tasas de depresión son 3 veces menores. As dificultades para aceptar a súa imaxe corporal son moito menores. O benestar emocional, a satisfacción coa vida. É dicir, hai un montón. O rendemento académico incluso é mellor. Promovamos o deporte. Os rapaces que simplemente na casa teñen unha boa higiene digital, é dicir, non tes por que dormir ti. Oye, che dou como o móvil a que anos? Canto máis tarde, mellor. Pero claro, con 15 anos é imposible, porque hai unha presión social. Pero non tes por que dormir co móvil na habitación a mesía de noite, porque as tasas de apostas online se van a multiplicar, as tasas de ciberacoso, de sexting, se van a multiplicar. Por tanto, e se eu dou bo exemplo, os rapaces que lle preguntan, mira, nesas macroenquisas, os teus pais a hora de comer e de cear andan tamén con móvil co WhatsApp? Sí. Claro. As tasas son Predicar co maiores. exemplo, non? Ter referentes En tamén fin. na A ver, casa, claro. vamos a ver Igual o vaso medio cheo e hai cousas que sí podemos facer. Igual hai que deixar un poquinho de lado ese boísmo do que falamos, non? Asumir un pouco máis a responsabilidade para solucionar un problemón moi, pero que moi serio. Quedamos con esa mensaxe positiva do final.